parque industrial. O sea, que adean a zona for, a os pinos, os eucaliptos, a todo. O sea, é o que queren, como son creacións de postos de emprego, que nin é así, o sea, porque realmente isto é unha forma de especulación urbanística. O sea, realmente hai unhas estoras públicas que levan un monte, digo, ao solo empresarial, que tamén poden ser privadas, ou de Moaña, por exemplo, a Xunta, e iso sí, vos lo aprobamos, pero eso vas a ter que facer vos. Pero outros o leva a maior que está construído, o levan as estoras públicas, pero non son capaces de desenvolverlo. O sea, están dando a un precio irrisorio e non son capaces de vender as parcelas, porque resulta que en Portugal as venden a un metro cuadrado. O sea, con esta valorización, pues, entón, que se nos marchan a traballar para Portugal. Nada, esto, pues, resulta que al final a propiedade do terreno hasta se, pues, é así, se prestou no seu momento, ahora cambiaron como un pouco de directiva e non se sabe moi ben por onde a cousa. E esta, o segundo perenda queda un terceiro, pero este xa fora do que é o espacio natural dos Montes do Morrazo, e este é o que iba a ser o máis grande de todos. Isto que chamaba o PEIM, o sea, o Parque Empresarial e Industrial do Morrazo. Isto realmente vai na outro confín da Península do Morrazo. Isto vai entre Bueu e Cangas. Entón, aquí pon 412 mil metros cuadrados, pero no seu momento, e esta superficie así, son 1.000.000 de metros cuadrados. No, estes terrenos, este é o único parque industrial que é no Morrazo construído, legal. O sea, este é o de Bueu. E este de aquí, por aquí para baixo, está o de Cangas, pero é ilegal, porque se construiu sin ordenación. En estes parques, hai naves sin, tamén sin ocupar. Cal é o detalle? Que isto daqui, estes terreos, sobre todo isto daqui, o pillou unha empresa mobiliaria, que é Promalar, non sei se vos suena. Promalar é a que colleu a conservar a Alfageme en Bouzas, a que fixo un proxecto urbanístico co Concello de Vigo para construir aí hoteles e apartamentos. E foi a que mercou os terrenos do Conde Aldán, e aí quería meter 5.000 vivendas nos montes. E despois estaba este parque industrial de 1.500.000 entre a zona de Aldán e a zona de Beluso, entre Cangas e Bueu. Ese 1.500.000 o promoveu a Zona Franca, que tenga sede aquí en Vigo, tal. Cando gobernaba o PP. Despois, cando chegou o PSOE, como miraron que os de Promalar lle pedían máis pelas do normal, para máis especuladores que a nós, non pode ser. Entón, botaron abaixo o rollo. E despois que nos recuperou, pois o recuperou o BNG co bipartito, coa mesma superficie, 1.500.000 tamén. Bueno, o bipartito se foi abaixo, entrou o Feijó, veo crisis, especialmente inmobiliaria, urbanística e financiera, e a propia Xunta di no ano 2010 que non pode ser, que non hai tal asada, tal demanda de empresas, para tanto, terreno. Nada, ao final, se fixeron outro apaño, o sea, daquela só existía isto, ahora, ainda así, ya aprobaron unha tercia parte, son 412.000 e pico metros cuadrados, meteron o de Moaña, que non estaba, e meteron o de Marín, que tampouco estaba, anda que se especulaba. E meteron aí nese... O meteron todo isto dentro do plan sectorial ese de áreas empresariales. Pero nese ubicación, non? Sí, tamén. Ah, meteron nese ubicación. Meteron, sí. Esta zona, o que afectaría é esta zona de aquí, realmente. Porque vais ao Regorsás, que é o que desemboca na Ría de Aldán. Figuraos, se toca allí tamén na zona do nacemento. E por aquí está o monte, o castro de Liboreiro. Entón, xa afectaría o que é a ladeira de abaixo. Por aquí pasa o corredor do Morrazo, a parte última da Vía Rápida, que xa se soubo que chegou hasta aquí, porque aquí iban as 5.000 vivendas. Cando na realidade tiña que rematar aquí. Entón, esa é a especulación toda que se foi montando. E falando xa para rematar, porque senón vou a liar, a
outra gran afección da que quería falar, dos montes, é precisamente o do corredor. E a do corredor... Esta é outra coña máis. O corredor de alta capacidade que chaman do Morrazo, esto de aquí, esto que está en azul, esto entra dentro de unha planificación, teñen que meter dentro de unha planificación máis ampla, ou dentro da planificación máis ampla, digamos, no territorio, no? Neste caso é o plan de movilidade viaria da península do Morrazo. Previo a isto, sacaron a consulta da evaluación de impacto o desdobramento do corredor. O corredor do Morrazo se construiu, se rematou no ano 2005. Se empezara no ano 94, tardaron máis de 10 anos en construílo, en planificálo. Por que? Porque foi a zona onde máis contesta tuvo. De feito, a previo a isto se montou a autovía do son autovías, claro. O corredor de alta capacidade do Salnés, do Barbanza e do Salnés. E incluso antes foi por aquí a autovía que montaron por acá, pola zona de Puseiros. Entón, como isto tiña moitas protestas, miles de alegacións, Morrazo é unha zona cunha densidade de poboación moi grande, incluso a nivel europeo, non? Por metro cuadrado, e chega ata as Abas dos Montes tamén, cando lle deron pa diante foi no ano 2000, coincidendo co embarrancamento do Prestige, o sea, máis ou menos no 2002 empezaron coas obras, como lle deron pa diante, vais unha que se chama unha declaración de impacto ambiental, un día. Esa declaración de impacto ambiental recomendaba unha serie de actuacións, de corrección de impacto. Realmente non incumpriron unha parte delas. Dai o impacto que se ve ali, o sea, un impacto igual máis visible son as fendas, non? Os cachotaludes que se montou aí, pero aí se cargaron afectaron a máis de 30 xacementos arqueolóxicos, se cargaron boa parte deles, non? O sea, desde o calcolítico, castros, petróglifos que reventaronos, pero con dinamita, tiraron as pedras e pasaron delas, e despois ven un camión dunha descavación se lle meteu terras por enriba e desapareceu, pois, eso sucedeu con todo isto, non? Entón, claro, xa, eso foi montado como un corredor, nos chamamos de vía rápida, xa, realmente é unha vía rápida, xa, unha carretera con un carril en cada sentido, non? Xa sabía que iba a ser de alta sinestralidade, eles o sabían perfectamente, vamos. De feito, bueno, ten unha orografía moi, moi complicada. Pois iso foi das máis custosas, e tamén da sur, por aí tamén das últimas en construir, non? E iso, desgraciadamente, pasou nun ano só, o sea, para un estudo sociolóxico, non? O sea, no ano 2008, 2009, hai como 8 ou 9 mortes no corredor do Morrazo, non? Así de súpito. En principio, bueno, foi por fallos da carretera, non houve responsabilidades ninguna política, nin técnica, o sea, morreu a xente. Enda por enriba, lle quita máis rédito, casi a xente pide o desdobramento. Entón, o detalle é que houve esas mortes, entón se fai unha serie de actuacións, e con esa serie de actuacións que meteron os volardos e meteron a Vidianeira, anda que a xente non lle custou porque queda un pouco máis achicado, pero a xente, claro, o problema é que a maior da sinistralidade é por imprudencias, por exceso de velocidade, pero hai prácticamente xa houve máis mortes, o sea, hai accidentes así de vez en cando e tal, e normalmente por estas cousas, non? Que pasa que, bueno, conseguiron o que querían, que ter a xente incluso manifestacións a favor de que se desdobrara e tal, non? Pero no ano 2010 sacan bueno, había un proxecto xa, como corredor, para pasar de vía rápida a autovía, pois é un corredor de alta capacidade. En este caso é unha planificación da Xunta, as autovías normalmente son de comunidades autónomas, as autopistas son as de, digamos, titularidade estatal.
O detalle que no ano 2010 sacan casi a concurso o tema, xa tiñan casi de man unha empresa para que o fixera. Pero a empresa dí que non, que había que modificar un 30% do trazado. E a xunta dí, ah, pois non. Para o rollo. E entón, tarda hasta 2012. 2012 é cando sale a información pública e curiosamente sale esa modificación. Sale como unha modificación do trazado. Case que ese 30%, pero e ao final que fan? O fan por trozos, por subtramos, por tres subtramos, dentro de dúas fases. Que pasa? Claro, evidentemente, non teñen entra se saca a crise económica, no propio plan move da Xunta, a propia Xunta di que non existe. Que, Que non existe, por certo. Ah, bueno, sí, o plan move, fala do plan de estradas que non existe, realmente por categoría non existe, nin tampouco hai unha evaluación ambiental estratégica. O sea, falaba antes do pezón de Vigo, pero podes non adaptar a calquer proxecto destes. E o detalle, pois pues, ese, que o aproban por subtramos, pero que non hai crise económica, non hai pasta, a propia Xunta non sabe como. E o rollo é que as autovías xa construídas, as que eran vías rápidas, pasan a autovía, como a do Arbanza Solnés, empezan a ter perdas. Incluso entra empezan a asustarse porque pode pasar como en Madrid, que hai que empezar a rescatar obras que son concesións públicas, non? Empresas privadas. Que pasa? Claro, nas autovías hai un peaxe, o sea, non só na autopista hai un peaxe, como os do Morrazo tamén temos un peaxe na sombra, non? Que está pagando o Estado por manter esa audasa, non? Neste caso, a Xunta tamén ten un peaxe na sombra porque entregou a obra a UTES, normalmente son UTES de varias empresas, para a construcción destas autovías, donde as empresas adiantaron pasta e durante 25 ou 30 anos a Xunta vai ter que estar pagando, non? Pero despois ten o que se chama o canon de, non sei, non me acordo o nome, que é segundo o número de vehículos que transitan por esa estrada cada ano. Como pola crise económica, a xente, o subo do petróleo e tal, daqui empezou a utilizar menos o coche, ou estas autovías, ten menos tráfico. Entonces as empresas dicen, ah, no, pues ahora nos vas a dar máis pasta, tal. Ese canon, e entonces, entrando, entón, que fixo a Xunta? Dí que a do Morrazo que non vai a ser nese sistema de concesións a empresas privadas e con canons na sombra, peas na sombra e tal. Que a paga ela, pero por subtramos e a UTES. Pero xa miraremos en que... o sea, aprobaron o primeiro subtramo a finais de do ano pasado, en decembro, casi en funcións como o tema de celulosas, porque están facendo, notase que evidentemente son rollos electoralistas para contentar a xente, non? Tristemente porque, bueno, a boa parte da poboación igual prefire pois seguir con este modelo de desenvolvemento, non? De grandes infraestructuras, non? De transporte, de todo tipo, non? E realmente, pois, eso o que implicou é que a situación este ahora nun impas, porque realmente, ora miraredes os impactos que... Por exemplo, isto... O primeiro subtramo é nesta zona do Domaio, son 3 km. E vai desde a conexión coa autopista en Rande hasta o enlace de San Lourenzo. Este é outra máis. Por que remata aí? O sea, realmente é curioso. Sobre todo en Riba está a organización do campo de golf, que levan casi 30 anos intentando desenvolvela, non son capaces, non? O sea, aí, incluso entraron con unha xunta de compensación de propietarios. E resulta que van por fases de tramo de urbanización e non chegaron as 20 casas, bueno, creo que non viven nin en 10, son ocupas de élite, ¿no? Porque van ali, estaban sin licencia municipal e ocupaban igual uns coches que te cagas. Realmente
Pois, curiosamente, ese primeiro sotramo remata na rotonda de San Lorenzo e está ali ao lado desa urbanización que van facendo a cachos. O último que ya aprobaron son esas 400 e pico de vivendas. Son 400 e pico de vivendas. Afora do plan xeral que aprobaron ahora a Moaña. Se espero, claro, despois nos ven cando nos chega a hora de pajar polo IBI e tal. Anche din, bueno, canto hai que pajar polo IBI, home. Tanta tasación, tantos chalés, tanta historia, para un cómputo. Nada, isto, aquí, isto é Rande, e viría por aquí está o Castro de Montalegre, que fixeron un túnel por debaixo. Eso dixeron que era a minimización de impacto tal para ese... Eso, pues, me dicindo a Cotopa a Compostela, pues, me ve un tipo así cunha maqueta, ¿no? E cun buraco no medio. E dice, no, isto es que nos trae un dolor de cabeza, tal, porque es que non sabemos que hacer con este castro, que es moi grande, tal. Bueno, ao final, solución, metemos un túnel por debaixo. Pues, na declaración de impacto ambiental do ano 2001, lle dicía que tiñe que trasladar o trazado cara ao norte. Non cumpliron. Sabes que agora o proxecto de desdobramento? Que iba precisamente cara ao norte, non? Desviaron cara ao sur. Outro túnel por debaixo do... A estrutura do castro vai se quedar un pouco en entredito. E petróglifos cae tamén polo medio. A parte, bueno, que hai unha área de interese natural, bueno, hai un sobreiral tamén. Bueno, un pouco quedou así porque era do conde de Montalegre. Pois chama o castro de Montalegre. E ora doutro afacendado, familia do notario de Moaña. Pero, bueno, ese moveu moito cando facíamos rutas que, contra a vía rápida. Pues acabou como negociando como o resto tal, e se quedou. O trazo ven así, e isto que ves aquí é un muño de José María, pero ese muño o trasladaron cara arriba porque destrozoulle o sitio original o propio trazado, ¿no? Queda moi cerca, ¿no? Pero non se queda aí o Xato para aí. Falando iso, igual non son a Poza da Moura. A Poza da Moura, que se topara por aquí, que está tan liado que xa non... Non o topo, pero bueno. Este é a Poza da Moura. O que pasa é que estaría pola parte de abaixo. A Poza da Moura entra dentro incluso do espazo natural dos Montes do Morraz. E o propio plan xeral o dá como un área ambiental de importancia, ¿no? O sea, proteger. Bueno, esta zona de aquí, pues, hai unha, pola parte de atrás incluso hai unha zona de brañas con plantas carnívoras de brañas, zona de así de breixos, ¿no? Tamén de zonas húmidas. Pues isto pasaría xusto ao lado, pero es que aquí hai outra foto que está mellor que a... Se topara por aquí. Aquí está. Aquí o ves. Digamos, a poza estaría aquí ao lado, o sea, porque este é o río Miñouba, que vai ser, e aquí forma as fervenzas, que se ve desde Ponte de Rande, cando no inverno, teñendo campo de golf. O trazado é este, pois, conforme aquí no castro vai o desdobramento po sur, aquí o desan o original ao norte, pero se ven máis ao norte, se mete aquí. Casi se mete en riba das fervenzas, da propia Poza da Moura. Non sei, isto era unha zona que antes de que montaran isto, o sea, aí unha calzada que subía hasta arriba. A calzada de pedra ben. No gran había chiringuito aí arriba. Tían chiringuito como se te pasa nunha playa. Xente acudía.
empezaron co tema do campo de golf, e o seguinte foi o corredor, e agora só le falta o desdobramento para... Bueno, agora, a Xunta de Montes fixo aí unha aposta en valor, pero... É que se te meten todo isto así ao redor, é que pouco xa lle queda de gracia o sitio. E despois estaba, bueno, había outra zona, a zona de Muiños, por ali, falando deste subtramo que é o río da Freixa, hai unha zona de Muiños que hai un sendeiro municipal, hai a máis Muiños e todos en pendente para arriba, é distinta a tipoloxía, pois, eso dai se reventa parte de, o día ese do ano 2001 dicía que tiñan que meter, por exemplo, un viaduto como a, seguro que non era tan rompedor como ese, que son enormes. Pois aí montaron un recheo, se cargaron un sacemento, unha necrópolis da Idade do Bronce, e hai un cacho talú pero enorme, con bloques de pedra, pero e os muiños pegados, e pola de arriba hai outros muiños, pois os que están pola parte de arriba algún hora desaparece tamén, o sea, e cando, e dicía, no, e tens que facer un salvar a conca do río, no? Pois, minimizando, pois, metendo unha especie de un acueduto, nin, pois nada, nin eso, no? E despois, bueno, o tema do corredor, outras cousas que ten, por exemplo, isto vas a flipar un pouco. Ah, no, perdón. Isto é dunha tala de eucalipto. Non era por aí. A erosión foi tal que ainda sigue. Bueno, aquí tamén se ve a... Este é un muño que vos falaba antes, mira, é o corredor que cerca lle pasa, non? No, a outro problema que ten é este, por exemplo. Pasa que se ve desprendementos. Este non é das máis bestias, eh? Bueno, este era o inicio. Este era a zona tirando a Coiro, o sea, o vial, o sea, son... 11 km, ¿no? Que vai desde a zona de Domaio hasta a zona de a Portela. Despois vais hasta Aldán, que eu falaba. Pero había unha máis... E, bueno, outro afecto que ten... Este de aquí. Este sí que... Este todo caído. Este é tremendo. Aquí había un manantial que quedou en pé, pero de milagre. Un manantial de agua. Entón, isto se está caído a cachos todos os anos, e viña, pum, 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 pum. Este é na zona de Moaña, tirando o lacio de Moaña, pero indo para Coiro tamén. Esa é a última, e anda que está, a que está ainda en fase de redacción, dese, o terceiro subtramo. Entón, o montante total eran 61 millóns de novos de euros para desdoblar. Eso non va a ser moitos máis dos que din. E, bueno, outra forma de meter en subtramos é porque non houve evaluación ambiental estratégica de todo iso. O sea, nin do no desdobramento, nin do plan de mobilidade viaria, nin da plan de estradas de Galicia, que non existe, nin do... O sea, e así é todo que se está montando, ¿no? E outro efecto que teñen é este bastante letal nos montes, é a introdución de especies exóticas e invasoras. En este caso, bueno, isto aquí é a acacia de madera negra, Australia, como se chama ali a xente, porque chaman porque ven ali, a xente non... isto aquí tamén é tamén a acacia, pero tamén é hai mimosa esa nova que vos falaba antes, a acacia mearensis, non? E despois, isto aquí é eucalipto, pois, supoño, aquí lle planta o lume e vai todo para arriba. O sea. E despois che mandan ao revés, che dicen, no, aquí isto é un cortalumes. Realmente, bueno, iso está así porque utilizan como pantalla vegetal, tamén para control do acústico, para que reduza o... Pero...
a costa de todo eso. E nada máis, nada, tiña aquí outra que era que se miraba a Herba da Pampa, ou a Herba da Pampa, igual vos sona. Esa espallaron prácticamente por o tema da autopista, pero a siguen espallando co tema destas autovías. A Mimosa, por exemplo, foi espallada no seu momento pola construcción do tren, a tren polo Miño. Por eso está tan espallada polas vilas do Miño. E nada, podía falar, bueno, xa, para rematar, podo poñer fotos aí e que vayan saindo. Entón, bueno, aparte de todo, de loitar contra todo isto, como se dá isto para que se joda? Na, non sei como si se move el Edi. Bueno, esta é unha fotografía así, bueno, por poñar algo guapo por aí. Dentro dos montes de Meira, en Moaña, iso é xa Moaña, un pouco Cangas e as Cides. Unha foto de Sol Porsa. Che quería preguntar unha cousa, Pichi. Como coa construcción de infraestructuras entran especies exóticas? Non sei, claro. Sí, ademais en espacios naturais. No, é que non teñen control ningún. O sea, pero quen as introduce? As propias empresas. Así... Traen terras, por exemplo, da Acacia Meranxi, que pois é de camións que mieron desde a zona de Portugal, ou poden botar a semente directamente. O sea, bueno, non só especies de fora, a sexta tamén poñe bastante, pero bueno, a sexta a mi traída de cultivo tamén por aí, pero despois pere moito a acacia, acacia sobre todo, e a herba de pampa tamén. A traen a propósito para que... É que o ves, é que o ves ali, que, porque eso foi a máis. A caza de Marxie, por decirme, apareceu co corredor. E con que obxeto, Fábio? Para a fixación do impacto, neste nos taludes, para que non hai corromentos de taludes. Vale. Ainda así, sabistes que... Sí, que se vai terreno. E... Nada, isto parece que non hai remedio, pero é unha pena, porque senón, así, por lo menos iban saindo as fotos. Esas flechiñas dos lados? ¿Eh? Esas flechiñas dos lados, e empeza aí e dices a ver que vai a... A mí non vai sola. Ah, este non sei que lle pasou a pobre. Este, bueno, son da estación. Bueno, nos, aparte de alegar, de combate, digamos, non? De rúa tamén, non? De mobilización, fixemos tamén, bueno, estamos facendo unha serie de roteiros de mostra, de divulgación dos espacios naturais de interese, un pouco o contido que dicía ao principio, non? A nivel social, cultural e ambiental. Partindo da base de que Galiza é un morrazo, está mínimamente protegido, o sea, ambientalmente, non? E entón, desde hai 2 anos estamos facendo, pois, por toda a península, esas roteiros, e vamos, que se me esqueceu antes, tamén os fixemos a nivel reivindicativo co tema dos parques industriais. O sea, non houve tanta xente como o tema do parque eólico, pero sí se foi xuntando, non? No Pornedo aí houve bastante xente. E bueno, nestas normalmente vai un cupo, vai un grupiño así de xente, ande que este a chover veñen 14, 15, 16 persoas, hai 30, 50. Se vai movendo xente de... hai xente que ven normalmente a casi todas, hai outra que ven desaparece, despois ven outra vez, hai outra que vai entrando e saindo, o sea,
hai xente pois con moito distintos intereses, non? Hai xente incluso que ven polo tema senderista, na que bueno, é unha forma de facer senderismo, pero bueno, sempre se enfoca que tamén ten unha contente de divulgación e reivindicación tamén, non? De y entonces todo isto que fixemos desembocamos tamén en solicitudes, por exemplo, de do que son espacios naturais de interese local. Xa que pola Rede Natura non se está facendo gran cousa, porque non, no ano 2012 a Xunta sacou unha ampliación, pero non se fixo. Pois hai outras figuras de protección, mesmo a nivel local, como esa, que se estuvan solicitando no Concello de Cangas, no? Pa Serra de Madalena, pa os Montes do Ir. O que pasa que, bueno, na por enriba nos topamos con unha mala xestión política, non? Que levaron a solicitude a pleno sin consultala, con que na presentou o rexistro. Entón, claro, isto é un asunto bastante moi delicado. O sea, o problema que temos en Galicia máis é a propiedade. A propiedade privada, entonces, se non falas con esa xente, vai a aparecer monstruos por todos lados. E de ser unha proposta que podía estar, incluso podía ir adiante, pois te tes a todo o pisque en contra. Nada, eso quedou aí. Nos seguimos, bueno, nos vale de aprendizaxe, non? Más que nada, bueno, por este tipo de xestións, o da propiedade, máis ou menos, o sea, te das conta. De feito, bueno, a solicitude será que un espazo natural de interese local, evidentemente, ten que ser coa colaboración da propiedade. A propiedade en Galicia non é pública dos montes. Eso utilizaron, curiosamente, pa ir contra isto. E realmente, en Galicia, ojalá, ou era un monte público, non? Aquí a maior monte é privado, ou é o comunal, ou sea, sendo comunal, moita xente pensa que é público, non é, dos veciños, as veciñas dunha parroquia, ou senón é un monte particular, son parcelas particulares. E realmente, pois, ou tristemente, en principio non foi adiante, quedou aí a proposta. Houve unha serie de cousas que non se pasa pola cabeza, non? Cousas que veñen a decir de mezclar isto con a solicitude de unha ampliación, por exemplo, do Parque Nacional que houve para a Costa da Vela, e isto non iba nin por aí, nin iba nin polos terrenos cos que xogaban para esa ampliación do Parque Nacional, que é o que ahora o LIC da Costa da Vela. Entón te topas aí e despois cousas deso, de que a xente non sabe do monte público, ou que un espazo natural que protexido que te vai a mediatizar a nivel urbanístico, ¿no? O sea, porque tes a casa ou ido ao lado do monte. O sea, eso cae de caldeiro. Se metes a un espacio natural protegido, o chan rústico, o solo rústico ordinario, o solo rural non entra. Ou se entra, é baixo as normas que xa están, que normalmente pues, as que rixen iso, ¿no? E outras é que te topas con cuestións de bueno, pues, que se opoñen tamén porque se denunciou que quería meter unha antena dunha multinacional de France Telecom en Riba do Castro. Pues, a Comunidade de Montes lle pasou os terrenos. Deixou que montaran unha pista furando o monte e que montaran a base desa torre, que non é unha torre calquera, un pouco máis na coroa do Castro. E todo sin autorización de patrimonio. Eu denuncio patrimonio. Entonces, como eu tamén puxen, eso foi un fallo, a solicitude de NIR para os Montes do Ío, posiblemente se puseron contra a Comunidade de Montes, digo neste caso Comunidade de Montes. E esa era unha mínima zona da que solicitaba como poñe como solicitude de NIR en representación da plataforma. Realmente era todo o monte que vai para o facho, o propio facho entraría, pero porque a metade do facho renatura e outra non. Por iso decía que o protexido é moi pouco, e despois ao final ando por un river topas con estas movidas. E todo porque levaron a pleno sin falalos con que non presentaba. Menos mal que entrou outra solicitude de outra asociación, neste caso a Anduriña, pero nun tramo costeiro, o sea, que está ben, o sea,
pero que realmente casi todo o continente, da Península do Morraz, neste caso, está sen protexer. E iso é o que vemos desde hai 2 anos facendo roteiros, desde, pues, desde o monte de Pornedo, que está ao lado do Lizán, hasta os montes do Guío. Porque todo son, é un corredor ecolóxico, ¿no? Que realmente é necesario esa protección deses sitios, incluso cara aos que xa están protexidos, porque os ríos, o sea, por exemplo, a xeada de San Simón, realmente é a final da ría de Vigo, ¿no? Podría ser, pues, non a ría de Vigo, senón a ría do Verdús. Pero non sería só a ría do Verdús, sería a ría do Ulló, do Toimil, dos ríos do Maceiras, en Redondela. Pues, todo eso nace arriba nos montes, entonces todo vai repercutir ao final no medio mariño. Son unha cousa que se remarca nas saídas, ¿no? O sea, y realmente, pois, bueno, paso de falar máis. pues entramos en algo de debate o así. No, ahora que me pues, tengo a chapa, se te ha marchado. Pero bueno, un poco de timidez se puede ver cómo dar y tal, que son tantas cosas. Eu lembro da túa estancia na, vamos, do teu paso pola Radio Piratona, xa no 90 e pico, no 2006 aproximadamente, ou antes, e polo tema do corredor do Morrazo. Como se avanzou a partir de entón, entendes? No. Sí.